Do 22 ao 26 de xuño, grandes festas na honra de San Xoán en Poio. Poderás disfrutar de actividades lúdicas e deportivas para grandes e cativos. O día grande será o venres 23 coa recollida das ervas a partir das 8 da tarde. A continuación, sardiñada popular e gran verbena amenizada por marimba e aramio. A partir das 11:30 da noite, espectáculo de lume e prendido da fogueira na seca. Achégate a Poio e dalla benvida o verán con nós. Colaboran Car Lunas, taller de sustitución de lunas en Poio, tintado desde 60 euros. Dispoñemos de vehículo de cortesía e entregamos che o coche lavado. Asador O Remo, especialidade en churrasco e brochetas de rap, entre outros. Celebra con nós bautizos, comunións e banquetes. Temos zona de xogos para nenos. Tapería Rías Baixas, nova xerencia, viños e tapas, zamburiñas, chipiróns, empanada de millo, polvo e todo tipo de bocatas. Era Comunicación, axudámosche a montar ou a renovar o teu negocio, facemos logotipos, webs e folletos para todo tipo de negocios. Contacta sen compromiso. Asadora Freixa, especialidade en polos asados e en carnes e bacallau á brasa, celebra con nós os teus banquetes e tamén ceas baile con música en directo. Bocatería seca, bocadillos e hamburguesas xigantes, sándwiches e pratos combinados. Con terraza interior para que te despreocupes dos nenos. Cafetería Ojana, nova xerencia, un lugar con bo ambiente para tomar algo cos teus amigos, desayunos, cafés e as copas que máis te gustan. Agrícola Agreste, todo tipo de semente e útiles para o campo, tamén pensos e comida para mascotas. Cervexería Moflis, ven a desayunar pola mañá, a mediodía, café, chupito e pola noite, música e copas nun bo ambiente. Electromiño, iluminando a noite dende 1979, fabricación e montaxe de iluminación de festas en Nadal. Pirotecnia Argimiro Albores, fundado en 1934, tradición e experiencia, consúltanos para os teus eventos, festas, Nadal ou calquera celebración. Café Arreiboa, terraza con vistas ao mar, bocatas e tapas hinchables para os nenos en custe, celebración de festas infantís e os sábados pola noite, música en directo. Comerdía, todo en materiais de construcción, visita a nosa exposición, atención e asesoramento personalizado. Espectáculos Galicia, contrata as túas festas e eventos con nós, representante de zona, Chan Producción. Organiza Concello de Poio coa colaboración da Deputación de Pontevedra, Casa Pepe e Pescados Vixa. A todos, felices festas.